Que pasa, surfristas? Aquí estamos un día máis. Igual non o coñecedes, pero seguro que vades a recoñecer a súa voz en canto fale. Que tal, Xama Louro, Hola, buenos días, ¿qué auténtico tal? ¿Qué tal, chicos? Xama de Rapans. Que tal, como estás? Pues moi ben, un pouco cansado de aquí en Burela, que sempre hai moita festa, pero ben. Que tal ayer? Pasáchelo ben? Sí, pasei estupendo, verdad. Sí, menos mal. Que tal te está tratando Burela? Como te acolleu Moi guai, a moi guai. xente de aquí? Sempre que vimos, de feito, onte estaba mirando, tío, os mails que teño de Diego Campo, da primeira vez que viñamos, tío, porque lle pedíamos para vir a un caché enano tal, dixéramos que si por favor nos poñía un camping, se había camping, que xa non fase falta que nos puxera alojamento, senón por favor se nos podía poñer unha habitación ou algo para vir a tocar. A terceira vez que vimos, ojalá poderamos vir máis. Que ben, que ben. Bueno, xusto coincide que é o Osa do Mar este fin de semana. Toca de Rapans, tocan hoxe ás 2 da mañá. Así que aproveitamos un pouquinho a ocasión para falar de surf, de música e do que nos queira Un contar. café, joder. Non fai falta, non fai falta. Invitaremos a vos tamén, faltaría máis. Bueno, que empezamos a falar un pouquinho de surf, non? Dalle. Que logo, como empezaches a facer surf? Ti? Cantos anos levas facendo surf? Levo, creo que 6 ou 7, desde os 19 ou os 20, creo. Empecei porque, claro, son de Louro, ali temos a playa da Área Maior, e máis outras moitas playas que hai cerca, e a maior parte dos meus amigos, pois, surfeaban, e, bueno, eu xa quixera entrar moito antes, cando estaba en bachiller, con 16 ou 17, pero nunca me acabara de animar, porque meu pai e meu tío surfeaban, meu tío sí que chegou a surfear bastante, meu pai tiña un pincho 6'6", surfeara pouco, sabes, non lle dera moita caña, pero meu tío sí que chegou a facer bastante. Entón eu tiña curiosidade, e como cadrou cun par de amigos e entraron, un día entrei cun corcho alquilado ali da escola de surf que hai en Louro, e nada, moloume moitísimo, sobre todo por o distinto que era todos os deportes que estaba acostumbrado, sabes? Xa tiñades o grupo cando empezaches a surfear ou aínda non? Pois creo que non, de feito eu creo que me fixen máis amigo de Matías, porque o Matías xa ele de Muros e o de Louro, as distintas edades, non coincidíramos tanto de sentarnos a falar un día, pero sí que así en algún botellón tiñamos falado porque tiñamos os mesmos gustos musicales e tal, e a raíz de ir a surfear fui facendo moito máis amigo de Matías. A nós pasounos un pouco Sí, o mismo, tío. igual, A todos, sabes? Antes surfeábamos e tal, pero por separado e unha vez nos fomos coñecendo máis. Claro, faise pandilla. Sí, a min é o que máis me gusta do surf, a verdad. Sí, ao final conectar ca xente, non? Estás indo en inverno, sobre todo, que é cando Claro. máis costa ir, e sempre é a mesma xente, non? Vas comentando os baños, Mas hai aventuras así que unen bastante. Claro. Contanos logo como foron esos inicios. Teu tío xa facía surf, pero con eles non probache con amigos. Sí, primeiro provei un tablón de corcho destes de aprender, pero tardei bastante en aprender porque despois, claro, como tiña na casa tablas, acórdame que meu pai ainda teño ahora, tiña unha tabla, un pincho 6'6", marca Okidoki, que non me acordo, sí. Entrei con eso, estaba super furada, de feito falaba a Chus para ver si me podía reparar esta tabla, nunca me contestaba, nunca me quixo reparar esta tabla. Sabía o que había. Entón, costou muitísimo aprender ao principio, hasta que, bueno, despois cando empecé un pouco a aprender un pouco de take-offs e tal, pilleime unha fish 6'4", creo que era, con bastante volumen, que tamén lle comprei a Chus, non era feita por el, non era xapeada por el, pero vendía el de segunda man, e con esa aprendín xa a surfear, porque ca outra facía os teicos, pero era imposible manterse enriba daquela tabla, porque era super fina, sí, me iba sempre chea de agua. Entón, co fish aprendín a surfear bastante guai, e aí eu creo que foi cando máis empecé a pasalo ben. Sí, que guai. Aquí temos unha pregunta que tiñemos para máis para diante, pero xa que sacas o tema de Chus, pois podemos xa darlle un poquinho de caña, se queres. Tedes unha canción que se chama Chusma Riders, si que falades del varias veces. Contanos quen é, que importancia ten para vos. Claro, para nós creo que falo en nombre de toda a nosa comunidade, que a verdade é que somos de distintas edades, pero a maioría somos de entre 3 anos menos que a min, 3 anos máis, de entre os 23 e os 30 estamos a maioría. E claro, para nós Chus é un pouco, chamamos o papá, porque é o que nos aconsella de todo, o que nos enseña todo canto sabemos,
o que nos defende cando veñen ao mellor algúns veteranos de outras playas a Louro e nos tratan como se fósemos de fora, e sobre todo tamén é o shaper que hai na nosa zona, non só en Louro, sino en toda a zona de Muros, Carnota, etc. Se non houbera un shaper, eu creo que sería imposible que houvese unha comunidade de surf, porque xa para reparar unha tabla, se tuvéssemos que ir ao mellor ás Furnas ou así, sabes, Sí. a Porto do Son, pues sería moito máis jodido. Entonces, principalmente por todos esos motivos, eu creo que toda a nosa comunidade surf gira en torno ao chus. Outro día falaba aí contigo que non entendo a configuración das tablas de chus, sabes? En plan, non entendo para que sirven os bouncers, porque sempre esas quillas non acabo de Para eso metilo teñes na que miña ir cabeza. unha tarde ao taller de chus para que te explique, te enseñe todo, porque ten un museo, el ten ali tablas que trouxo de Estados Unidos e así, e mogollón de bouncers, porque el como que, claro, el douse de conta de Por que... que? Claro, Porque ao final aquí non temos as olas que hai Sí. en California, ni en Bali, ni en tal. bueno, aquí na Mariña, cuidado. Bueno, claro, estou falando da nosa zona, non sei as olas que tens aquí en No, Mariña, tampouco. pero ao final en Louro o que queremos é... Claro, non sabes como vai estar o mar, normalmente que se poda surfear ou ser fondos de area, si é gigante xa jodido, e si é medianoche e tal, tampouco queres unha tabla moi fina que non che dé. Entón, o que nos anima sempre é a coller tablas con volumen e que se maniobren ben. E aí el ten toda a súa gama de bouncers, tío, de 80.000 configuracións. Eu flipei, tío, porque cando enseñaba o seu Kiber, todo eran tablas que dixen, compraríamos as 6 tablas que enseña, compraríamos. Todas as del pode entrar con calquera e ven pasar moi con calquera, tío. Ademais, el ten un rollo que é que el fai a tabla a medida, tío. E hostia, el veche surfear a ti, por exemplo, a nós que nos ve surfear todos os días, el venos surfear, el cando llevamos a pedir unha tabla, el sabe o que nos necesitamos. Entón, tío, a mellor pides sabes, eu non acordo se para miña, eu tiño un Bouncer 6 que non me acordo se pedir a cola desta de punta pin, creo que é, non? Sí, fin. Sí, pois pedirei unha cola desas tal porque viña do fixe, quería algo máis estreito, non me contestou a nada, non me dixo nada, apuntoulo tal, e cando cheguei non era cola pin. Iso mola, Sí, ao final creas un vínculo. Sí, non, xa sei tal, xa sei o que necesitas. Bueno, temos aquí algunha preguntiña máis. Non sei se fixeches algún surf trip así nacional, internacional, se fuches por aí. Nada, tío, nunca tuve unha oportunidade aínda, así que fixen cando empezamos sobre todo de ir surfear a outras playas da nosa zona, pois ir a Razo, a dormir no coche, todas esas cousas, sobre todo con Matías, que Matías sí que é o auténtico aventurero. O auténtico surfista. Sí. De feito, bueno, eu en Derrapan surfeamos, menos Xaquín que é o noso batería, surfeamos todos, Matías, Samuel e eu. Matías foi o primeiro que, cando eu empecé a surfear, xa surfeaba, e Samu uniuse despois, foi o último a unirse. E Matías é sin duda o que mellor surfea, pero para min, dos top 5 surfistas do mundo, pois estarán John Florence, eu que sei, Italo Ferreira e Matías, tío, están aí... Está aí, igual no top 2 no poño, pero no top 3. E Matías, xuro vos por Dios, que é unha persona que ti podes estar no pico e non coller unha ola e te alejas de todas as olas que colle Matías, sabes? Porque, aparte que é super divertido, é super estiloso, é super feliz. El colle unha ola é a persona que o ves disfrutar, tío, que ves colle a ola e dis, que ben está pasando, que rollo lle dá, tío, porque como que non dá, sabes, dá todo como moi suave, todos os giros moi suaves, vai indo na ola, tal. A mí encanta me ver surfear a Matías. Ali hai bon rollito entre a xente que surfeades, quer dicir, entre vos entendo que sí, claro, sí. Pero entre o resto de praia e tal, hai bon rollo? A ver, hai... generalmente nós somos bastantes, porque temos un grupo de ao mellor somos igual 30 ou así, e cando nos xuntamos todos está guai, porque tamén, claro, unha putada, porque ao final para coller unha ola é máis jodido, depende de como veñan, pero sabes que non nos vamos a levar mal, e de feito xa non hai tanto preferencia, sino cando ven unha ola, depende como che cadre colocado, pois xa nos falamos de remalle ti, remalle tal. Chus fai moito unha cousa que a mí me encanta, que é moi de Chus, que é que el sempre suele levar bastante volumen, entón ao mellor nos imos con algo corto, tal, e cando el non a quere coller, el levanta os brazos. El vai para o pico, para o fondo de todo, porque el sempre vai esperar a grande. Entón, cando ve unha que... Iso é de pureta, porque aquí tamén o fai, xa. Cando ve que ven unha que non lle interesa, levanta os así, e iredes vos, tal, ou... Iso mal. Falando así un poquinho de que non tuveche oportunidade de surfear moito por aí, como compaxinas, bueno, ti
unha pena que non teñan todos os rapantes aquí para que nos den a súa opinión, porque non chegaba a tempo. Porque a carreis eso, Matías e Samu, que sí que o ano pasado se pegaron un trip bastante grande por Portugal e así tamén, claro, os trips son bastante, non temos campers ni nada, dormir no coche, as tablas son de cadre. Bueno, eso sona, non está mal. Sí. Bueno, tío, estuve este fin de aquí con o meu compañeiro de Derrapan, son quinto rapante, que dormía nun Toyota Auris, que era. Sí. Non falou aínda, pero aí está. Sí, xa lle preguntaremos despois. Contábache si como compaxinas o surf con ensaiar, tocar ou ir facer bolos por aí. Pois estes últimos 2 anos eu levo moi mal, porque cádrame que, claro, suelo estar pois ao mellor en un miércoles unha entrevista, despois hai que tocar o fin de semana ou cousas así, e miro as previsións, ao mellor cando me veñen previsións de puta madre estou fora da casa, ao mellor que ir a un sitio, ao mellor vou chegar tarde. Entonces como que estou vendo, ves vexo o grupo de WhatsApp todo surfeando tal, e como nunca podo, e despois cando podo, ao mellor teño 2 días, cádrame que ao mellor entre semana en verán, nada, un platazo con Dios, entonces nada, claro. Costa moito topar algo de continuidades para surfear, eso é o peor, non ir todas as semanas un día, sabes? Quizás en inverno tenes menos traballo e por exemplo, ahora, estas últimas 2 semanas foron as que me surfei de todo o verán. Sí, de poder pillar en agosto, sobre todo, de tocar os fins de semana solo, e entre semana estar libre para, ainda que sea co tablón, ir a coller meterme baños de chustas. E agora esta semana, que, bueno, ven algo de máis de tamaño, pero tampouco moi alá. Bueno, mañá xa nos dixeron que nada, pero senón aquí igual tiñedes un baño. Temos que vir un día de calma, tío, para ser un tipo aquí. Claro, joder, aquí tedes casiña, tedes de todo. Non sei se tes algunha maniobra favorita. Aguantarme de pena tabla para min é... Eu sou super torpe xa, desde pequeno en todos os deportes era super torpe. Entonces eu, cando empecé a surfear, para min era un reto de superación personal. Porque, acórdame, para xogar ao fútbol, xoguei poucos anos ao fútbol cos meus amigos porque eu era super torpe, tío. En plan, eu mandolle unha orden deste cerebro ao meu corpo e costame muitísimo como o corpo interpreta. Entonces, como aprender a surfear, non sei, leveino como reto de disfrutar o máximo posible e coller as olas e tal, así que, bueno, agora co bouncer, pois, doulle algo máis de xeito, pero, nada, non me rayo moito con... Genial. Algún baño que teñas así para o recordo que digas tú, este baño, tío, foi o mellor baño que pillei nos últimos 5 anos. Non sei se así, pero dos que máis cariño lle teño son os da pandemia, porque me acordo que cando había o tramo de que só podía salir da casa de 6 da mañán a 11 da mañán, acórdome que salíamos eu, Matías, o irmán de Matías, o mellor algo máis, éramos como 3, e Anxo, que nos fixía videoclips, Anxo Beiro, e baixábamos a playa por un camiño que hai entre as dunas que non é moi conocido, porque non collemos o coche, íbamos andando, e aí, claro, a pandemia empezou en marzo, pois, claro, principios de primavera, finales de marzo, principios de abril, que ainda había mar, pero había soliño, acordo que nos pasáramos de hora unha vez, tío, e nos perseguiron un coche con megáfono, non sei se era por el civil ou policía local ou que, e íbamos tirados entre as dunas porque iban bordeando Montelouro. Eses baños recordos moi guai porque era eso, non había nadie na playa, tío. Éramos nós solos, era esa hora de na pandemia, que non podías sair da casa, esa hora que salías, surfeabas, era como, guai, xa fixen o día. Hostias. Bravo, tío. Ao final tampouco dan por que ser un bañazo, simplemente con quedarte cas sensacións que che dá, sabes, os feelings. Sí, para min eses foron moi especiales por eso, porque non había nada na túa vida máis que esa hora de... Sí, joder, que guai, Sí. Hasta dicindo así, hasta boto de menos. Sabes? Necesito que solo sella a miña vida surfear e estar en pandemia. Foron 2 meses guais, despois xa. Sí, aquí tamén había restriccións, en Burela só se pode surfear na Marosa. Entonces, ou violas na Marosa ou non podemos movernos en claro, carro, sabes? Claro, por saco, sabes? Sí. Tens que ir andando coa táboa e tal. Sí, xa vin que andando a media hora ou así, ou máis. Sí, aí chega. Falando un pouco así máis profundo, a ver como sale esta pregunta. Tedes varias cancións que falan de surf en general, desde as primeiras, a de que fluya, sabes? Tedes varias cancións que teñen o surf como tema. Que significa para vos o surf no nivel creativo, sabes? A nivel... Eu creo que é parte da personalidade de Rapas tamén, no sentido de que, nós o grupo como tal convivimos moito tocando, pero empezamos convivindo moito na música.
digo, no surf. Entonces, por ese motivo, cando empezamos a tocar, xa tiñamos unha relación de confianza, de irnos por aí, de ter feito viaxes en da que fose pues, ir a Vieira ou ir a Razo ou tal. Entonces estábamos moi acostumbrados a pasar tempo xuntos e esa confianza que ganamos co surf, sobre todo de baños ao mellor de pasalo mal. Claro, de pasalo mal de bombas. Claro, ti nun baño de pasalo mal, colles e confianza os que pasan mal os que pasan mal. Pregúntalles estes dous, sabes? Por exemplo, eso, eu sempre falo de Matías como unha persona que sempre me dou moitísima paz surfeando. Sei que a Samu tamén, porque eu creo que tanto a él como a mí nos enseñou un mogollón. De feito, a mí Matías, cando estaba empezando, non sei, creo que fora Matías, que me enseñara a facer o take-off de un movimento tal, non sei se fora el o Anxo, que me recomendaran o de pintar unha tabla no chan. Despois pasáramos un inverno cunha tabla pintada no chan, facendo take-offs todo o tempo, e aí empezar de verdad a facer ben o take-off. Entón, por esas cousas aí, sabes, colles un cariño e tal, eu creo que eso crea moita amistad, tío. Por o contexto que hai alrededor de... Algúna vez estado na auga e decir, hostia, pois compoñer algunha canción, algunha estrofa dunha canción na auga de chill, en plan... Eu non sei se tanto así, pero sí que o mellor eu, por exemplo... Incluso tes esa facilidade para poder facelo? No, pero o mellor que se me ocurra unha frase que me parece espectacular e que despois non me podes apuntar hasta salir da playa, eso sí. Pero pásame tamén correndo, así, cando apago o cerebro, aí o mellor ocurreseme algo e despois toqueme os huevos mitísimo non poder escribilo. Xa, home. Pero sí. Queres aportar algo, oso do mar? Bueno, tiñamos máis preguntas. Por exemplo, surf trip xa falamos del, o baño pero recordo tamén, pero agora falaches un pouco tamén de baños chungos, algunha ruína que tiveras de surfear e dicir, mima, desta non saio vivo, sabes? Desta estou jodido, non é que che tivera que dicir Matías, tranquilo, tío, estamos ben, sabes? Eu son moi cajón, entonces, claro, eu son malísimo para o surf, e por riba son un acojonado, entonces, eu teño varias que son pero lamentables. Eu son un exemplo de que todo o mundo pode surfear, ainda que sea un rayado tal, non pasa nada. Non vou despois ser ridículo, xa fixenou todo, tal. Acordo un baño, tío, que era en inverno, que, claro, bueno, ali hai, cando hai moito mar, hai X playas, que o mellor podes entrar porque ao mellor teño fondo de pedra, ou está dentro da ría, tal. Bueno, pues fóramos a unha desas playas, eu fora con Matías, porque eu nunca fora esa playa, levarame Matías. E chegáramos, e claro, era un fondo de pedra, unha esquerda, que eu daquelas esquerdas, porque eu son regular, entón as esquerdas ainda non as levaba moi ben, sabes? Baixaba as esquerdas, pero de mala gana. Sí. E claro, vestímonos tal, empezou a chover un mar da puta hostia. Iso recordo, aquí, tío. Era dificilísimo entrar, porque se entraba polas pedras e non paraban de romper as olas directamente nas pedras. Entón, claro, un momento que estábamos aí nas pedras para entrar, tal, pasou unha ola, saltou Matías, pasou unha ola, saltou outro chaval que viña con nós, eu iba a saltar, xa reventou a serie, dixen, espero, tal, esperei, vin que cando entrou Matías reventou a tabla, que tiña unha fixe daquela tamén. Matías, eu sempre recordo con fixe. Ten unha slash na casa, pero eu, cando empecé a surfear con el, xa tiña unha fixe 5-11, e a que ten agora non sei se é máis corta, pero tamén por aí. Sí, sigue nese rollo. Sí, e acórdame que reventara a cola, tío, contra as pedras, pero fatal, deslaminara todo. Sí. Buah, que putada, chaval. Entón, eu acojonárame moitísimo, fora para o coche, e claro, eu escondo as chaves do coche sempre nun sitio. Pero eu iba con Matías. Claro. E Matías escondía as chaves do coche fora do coche. Matías busca un sitio que lle vai a ben, donde aparca, sabes? O mellor busca, tal, enriba dunha pedra, debaixo dun furado, tal. Mete as chaves. Que entón, Cristo iso, empezou a chover, tal. Mas eu daquela non sei que non primeiro día, pero non era en 253, era diciembre. Empezou a chover, eu creo que hasta granizar. Un temporal da puta hostia. Eu ali, ao lado do coche, buscando as chaves, tal. Matías collendo unhas bombas da hostia. E non atopei as chaves. Entón estuve media hora, porque durarían media hora 40 minutos máis desde que pasou todo eso, hasta que saliu Matías así, nas pedras, esperando a que saíra Matías. Esa é unha. Despois tuve outra, esta foi o inverno pasado, pasei unha, tío, que a corriente me levou fatal,
Exafei que estaba Guille Carracedo, que, bueno, na nosa zona hai X Sí. pistas tal, pues, tuve que pedir auxilio a Guille Carracedo, de, tío, esta corriente, meu, como salgo de aquí agora? Porque xusto estaba o pico super para atrás, tío, non Ese sei, onde estabas? Sí. en Louro era. Bueno, había unha dereita que estaba super ao fondo e había un banco de area adiante. Entonces, bueno, hai unha entrada que nos chamamos ascensor, que é a corriente que hai, bueno, o Quinto Rapante que tamén surfea por ali con nós, que a viu, bueno, ti tamén a vistes outro día. Sí. Xusto nas pedras cando empeza a playa, ali hai unha correntiña que bordea as pedras, sale para atrás, pois por aí. Claro, o pico non era xusto onde acaban as pedras, senón que era moito máis lonxe, e me estaba levando a corriente para o Encoradoiro. E, tío, esta corriente... E me dixo, no, ven por aquí, tírame por aquí e tal. Esa foi outra. E despois de baños de bombas de, claro, fondo de area, de un banco de area gigante, e non saber ahora como salo, sabes? Cando subo o mar está baixando a marea e subindo o mar, esa é o peor. A nosa nemiña pasounos algo así, de estar gordo e decir, estamos jodidos ahora aquí. Eu creo que o peor é eso, cando está baixando a marea e empeza a coller o fondo, e por riba está subindo o mar, ou Que así, non sabes ir para diante ou ir para atrás, te quedas sabes? aí e tal. Sí, además ali é como short, hueco. Sí, hueco é moi cerca da area. Unha vez en Razo, que foi o primeiro baño que se dou Samuel nunca, acordome que era en Razo, entramos nunha barra que había, tío, recordo de bater contra area, unha hostia, tío, porque era xusto, claro, unha barra que nin Dios, fun, e xa cando estaba indo, xa vin, pois como esta mesa. Seco. Sin auga. E xa tal, hostión. Sí. Sí, señor. Estamos de collado. Bueno, de que máis podemos falar? Estás aquí ao Quinto Rapante, pregunta. É que é o noso comodín, tío, a ver. Cal é a pregunta que levas todo este tempo pensando? Ahora estades me jodendo a vida que non pensei nada. Non sei, cando... Joder, que Claro, cabrón está sodes, tío. Que tal a tua experiencia surfeando en Louro? Oh. Fatal, non? Ti recomendarías a todo o mundo ir a Razo, ir ás A min Furnas? recomendo Os ir a alemáns esa zona todos. porque ao final tes 3 playas que son paradisíacas, todas pegadiñas, tío. No, ao final No, son están en Google. non para surfear, senón todos os días. para visitar ou para Sí, surfear. sí, para tanto- visitar a playa de San Francisco, Sí. Jodai, Vieta... No, joder, todo por aí, incluso xa as mencionaste, Desnemiña, Carnota, simplemente para estar pareceme idílico. Surfear, a verdad que, ben, temos que ir con condicións mellores, porque tampouco collimos... Sí, é verdade que Moi o bom año baño, que estaba desboa estaba chungo. Deberías preguntarlle esta. Sí. Antes dixeches que eras o cagao do grupo, Sí, que és, en plan... pasou fatal, sí, sí. Vamos intentar definir aos rapantes, a Xaquín non que non fai surf, pero podelo definir tamén, si queres. Sí. Un surfista. Como que tipo de surfista sería, non? En plan, pues, por exemplo, vamos poñer o exemplo noso, si queres. Iván é o que se mete ainda que haxe 5 metros é un cocodrilo na auga, sabes? Sí. Eu son o que duda, en plan, sei que está mal, pero tírame irme. E este é o que se raya, que está en plan... Eu son o... Este é o que cae nas pedras e despois se come. Claro, que os que máis nos rayamos somos os que máis hostias levamos despois. E un día realmente a manco invento nada máis entrar tamén. Un baño así deses xa salín para fora, tío. Eu me dixo mierdas pasame sempre, tío. Pues claro, despois rayame máis. Pero sí, a ver, Matías sería o sol surfer de verdad, sabes? O surfer disfrutón de viaxar por riba que ten este, sabes? Un tío que ten estilazo. Acordo que ele sempre vio, non sei se era ele ou Anxo tamén, moitas veces confundo cos vídeos. Creo que era Mati, que vía moitísimos vídeos de Rastovich, creo que é, tío. Dave Rastovich. Sí, encantáballe ese pavo, tío. Coincidí con Matías unha vez, estábamos falando e tal, e o pavo dime, mira, tes que seguir a este pavo. E xusto mo abre no meu Instagram e xa poñe eu, que xa o Sí, estaba pero era seguindo, este. sabes? No, era Coca Pinto, sabes? Ah, Que é un pavo sí. non moi coñecido, pero que ten un estilazo de la hostia, sabes? Que Mati é moi dese pavo. Ese roñiño. Sí. Samu non sabería describilo, tío. Porque Samu, claro, como empezou, non sei cantos anos fai, a mellor cando empezamos co grupo, pouco dispois. Cando acabou a pandemia empezou Samu, ou igual algo antes. Entonces, claro, Samu, a maior parte dos baños que me metín con el foron co tablón. Entonces Samu, claro, entrou con pouca experiencia, pero Samu ten moito carisma, moita personalidade. Entonces, aquele de que entrou xa era local. Entonces, claro, Samuel era o mítico que che poñía o tablón no medio como se houvese un peaje, sabes? Entonces, Samu podría dicir que é un pouco
o pureta, tío, xoven. Hostia, Eu un pouco así, sabes? Eu son o cagao, e xa aquí non sei dicir o que sería, tío, porque nunca o vin entrar. Creo que probou algunha vez e tal, pero non... Pero gustolle, por exemplo, tamén o rollo de viaxar, naturaleza, Sí, Xaquín monte... sería o que iría aos sitios porque hai boa comida. Claro, Sí, Xaquín sí. iría hai que ir a tal, o que estaría no chiringuito, pejaría 15 minutos de baño e esperaría despois no chiringuito tomando unha birra. Grande, Como, sí. bueno, aquí, por exemplo, na nosa comunidade temos outro xa maior, un señor, bueno, maior, perdón, que é máis maior que nós, que Jaco, que eu teño recente, porque eu outro día surfeando, estábamos esperando a ver se baixaba a marea, porque estaba a marea moi alta por os fondos que había, e desesperabas, entón era como as 6, bueno, que? Iremos al chiringuito a comprar un helado. Os Jaco, son as 6, espera, 6:30 tal, 6:30, bueno, que? Alguén tiene unha birra. Entón eu creo que Xaquín sería un pouco de tomar unha birra. Pero bueno, sí. Antes falábamos tamén ayer de que pola vosa zona hai moito turisteo en plan de fora, en plan alemáns e xente así. Como levades, en plan, a xente que sodes dali, como levades que haxa... Aquí, eu digoche que está pouco, bueno, polo menos non creo que esteña moi aceptado, sabes? Porque tampouco temos tanta xente. Eu creo que o rollo é que daba un pouco de sentido, sabes? Porque xa non só no sur, sino en todo o turismo, porque eu vin Razo, tío, este verán, que con Lucía a playa un día, todo o tema de parking, de xente que mete o coche onde sea, sabes? Ansiedade para comer, Sí. a xente como que está nun mood moi de mierda. Na nosa zona ahora empeza a pasar que non sei por qué, pero todo o mundo empeza a vir ao mítico parking que está super oculto, que nadie sabía que había, Sí, que onde nos cambiamos e tal. E veñen moitísimos alemáns, e o peor é pues, ocupar 3 plazas aparcando para ter a camper xusto con vistas ao mar, e iso, trancar furgonetas, desplegar cousas para que non se poda aparcar, todas esas cousas que ao final, non sei, hai 3 campings en Louro, está o do Ancoradoiro, está o da Bouga, está o camping San Francisco, que é o mellor camping do planeta Terra. Entonces, habendo 3 campings, joder, que vayas un día a facer camper, ou entendo, por exemplo, xente como nós, como vos, que vamos a facer surf trip, tío, aparcas un Toyota nunha esquina, tío, durmes no maletero, non molestas nada, sabes? Es un máis dos que van á playa, o rollo é a xente eso, que chanta unha caravana con desplegables, con 1000 cousas, a pon o mellor en paralela, tal, crean ali como se estuves na súa casa. Despois, cagadas polo camiño, tío, movidas así, tío, que é asqueroso, joder. Un pouco de sentido común. O Ayuntamento puxo unhas pedras para que non aparcaran no Pinar, porque toda esa zona onde está a playa de Área Maior e tal é Rede Natura 2000. Está por a lagoa e todo, non se pode subir as dunas por o tema das aves que están nidando e tal, está super protegido. Pero bueno, ali o Ayuntamento puxo unhas pedras para que non aparquen entre os pinos e así. Que fais pouco, sei, unha noticia de que as empuxaban e tal, intentaban... Moven as pedras para meter as campers, tío. E movidas desas, tío, que están... E despois que van a todo. Os alemáns van... Bueno. Os alemáns e os que non son alemáns tamén, pero hai moita xente que é mellor... Porque sí que, por exemplo, eu creo que o de Caixa Escuela e tal, que ao final a escuela respeta bastante, creo. Ou eu nunca vin que meteran a escuela no pico, nin... Sí, sabes, como a escuela... Nunca te vas a ir porque este é a escuela. Pero sí que ao mellor xente que alquila e se mete a onde sea, sabes? Pois aí sí que son un pouco máis de ir a todo recto, e iso de apoia todo, claro, non falan español, dille Tiago. Xa, axúdalle na realidade, sí. Tal, están ali, ao seu rollito, tanto lles dá fruta que verdura. Bueno, non sei se Lucía queres dicir algo. Queres falar da tua experiencia? A ver se vai a escutar, a ver, ven aquí. Bueno, tú pires. Tes sobre ensayo, non? Macho, ala. Decía. Cambio. Cambio. ¿Qué tal, chicos? ¿Qué tal, Lucía? ¿Cómo estás? Muy bien. Algo cansadinho, pero ben. Con ganas de hoxe. Que tal ayer ti tamén? Pois ben, o sea, que Burela é o que dicía Xauma, que casa, que chegamos aí de forasteros fai 3 anos. 3 anos xa. Sí, 2021, a primeira vez que viñamos. E acolleronnos un montón, entón sempre que vimos é como guai, sabemos que vamos pasar guai. Así que con ganas, sí. Que tal a túa experiencia como claro, surfista? eu surfista, casi que pre-surfista. Porque falabades antes de cantos anos leva surfeando. E eu en tempo, creo que 2, pero podense contar cos dedos dunha mão as veces que eu entrei. Sí,
porque, o sea, eu son de Monterroso, Lucense tamén, pero na outra punta, entón, claro, ir á playa, xa solo ir á playa un domingo xa era un evento canónico cando eras pequena, porque tiñas que trazar con teus pais para ir. Monterroso a... A Louro, o sea, a Louro casi 2 horas, e nos imos normalmente, claro, a zona de Miño, Pontedeume, así, que é 1 hora ou tal, pero bueno, claro, tiñas que trazar e demais. Eu empecé en Louro por el, o sea, porque o vin a él e a mí sempre me gustou un montón, pero claro, que era como doutro planeta facer surf. unió la relación. Uniu a relación ao surf. Sí, sí, máis é Unha verdade. vez que nos coñecemos, sí, pero tiña como moita envidia e ali como hai eso, unha escola Alquiler e e tal, tal. sí, non no verán, porque é o que falabades que hai un montón de xente, pero así antes do verán, creo que fora, animárame a alquilar un traxe máis un tablón e entrara con el, non fun a clases. Entón aí xa dixen, a ver se vai poñer o surf en perigo a relación, porque eu son super terca cabezota, e el ten máis paciencia, pero tamén cando se envenena é como, buf, non nos vamos a entender. Pero foi guai, claro, obligo a que entre el comigo, Claro. para que me vaya aí vigilando. Pero os primeiros baños era cando eu buscaba unha espuma que a levara, era algo, aí non. Sabes, Claro, aí, non me leves para aí. aí No, para pero é que arriba. se non te ves para esta espuma non che vai empujar, porque non, Claro. aí perden forza, tan na orilla e tal. Aí eran os debates. Sí, Pero pero bueno, bueno. fuñe collendo gusto, porque sí que é certo, Por os rompo baños que lanza levas. ao meu favor, que xa a primeira vez me puxen de pé, e eu xa dixen, Sí. ojo, que aquí pode haber futuro. Pero en espumitas, espumitas literalmente na orilla. E aí eso, collí un par de espumitas, o que pasa que, claro, tampouco me cadra, gustaríame poder, pois unha semana inteira, entrar todos os días, e hai máis. O que pasa que entre, claro, exacto, ves un pouco de progresión, porque dunha vez que entro a outra, xa vou co medo de, a ver se, claro, como se facía isto. Pero Pero este verán... Este verán pegaste un baño chulo que colleu a súa primeira parede, que tamén... Sí, agora doullas gracias a María Galdón. Sí, que tocan Capital Boscov, que tocan hoxe tamén. O sábado. No, mañán. E tamén fai surf? Sí, Sí, ela e o ela e noso Iago. técnico de sonido, Iago Blanco, que tamén. É a que me presta agora o tablón, entón así xa non o teño que alquilar e xa, pois cada vez que vou xa teño ali o meu tablón, e a miña irmá que me regalou o neopreno, entón iso este ano colleu unha sin querer. O sea, eu estaba Sí. tamén como nas espumitas, pero empezou a haber máis No, máis. fuñes o pico ese día. Claro, pero eu non era consciente que estaba indo a pico, e dixe, mira unha espuma aí, parece tal. Entón eu vinme inmersa nesa ola que rompeu, puxeme de pé non sei como, e era larguísima, entón empecé a gritar como unha loca, había uns Sí, señores sí. ali na orilla mirando para mí, en plan, esta chavala. Este que lle pasa. Sí, pero foi moi guai, aí sí que sentí que colleron a ola, foi como a miña primeira ola. E foi moi guai, estou moi contenta. guai. Sí, é moi agradecido, o sea, Costa, pero cando te pos de pé, ainda que sea eso, unha espumiña, como que te sientes moi realizada, moi contenta. Entón, eu entendo que el sempre está dicindo eso, vivimos en Santiago, e sempre que pode intenta escapar para Louro, e agora entendo porque, sí, o sea, desconectas un montón, Sí, faz claro. deporte, está moi chulo. Estar no mar é como algo distinto, porque non te permite pensar en nada máis. Exacto. Claro, e máis o mellor é o que dixíades vos, que estades cos amigos igual ali, sabes, pero non é o mismo ir a un bar tomar algo que estar ali de puta madre, na remollo, collendo olas. Para nós, por exemplo, na Marosa, que se pon o sol, O micro. estar na Marosa que se pon o sol, en de que haxa unhas olas que non valen para nada, pero estar ali falando, igual non nos vimos en toda a semana, e vémonos ali, xa... E estamos na barra do Barça, pues, Claro, estamos claro. ali, tiramos encima das tábuas, tal, É que nós o mellor ao final hai amigos que nos vemos, máis nos ahora en verán que estamos tocando e tal, que hai amigos que non teño tempo para ver, se non é... que porque coincidimos surfeando e tal. E despois eso, que ali é unha comunidade moi variada de que todo o mundo, por exemplo, os que somos máis xóvenes nos respetou un mogollón, os que son dali que xa surfeaban. Despois, quería tamén mencionar, os que non sei, me faltou algo por mencionar, pero Marcos Henrich, que é o noso referente de las grandes, tío. Claro. Eso, Chus, Jaco, toda a xente que cando eu empecé concretamente, e os meus colegas empezaron tamén, pois xa levaban tempo, jová, que está guai que haba xente que xa que mantuvo eso desde os inicios e que empezou a surfear na nosa zona porque fai todo máis fácil, sabes? Ahora que falamos de respeto e tal, en plan, vos polo feito de ser cantantes e ser surfistas, notades que tedes un respeto añadido non como surfistas, senón como cantantes? No, porque eu non creo que nadie no pico nos conoza. Excepto Magui. Sí, claro, a mí pasoume O solo unha quinto vez, rapante. porque a mí pasoume solo unha vez que me conoceron na Ajo alguén que eu non conocía, que me falou un chaval, claro, que eu, igual me sonaba de ver algún concierto así, e díxome, jaja, outro yo Nicola que mañana non hai olas.
Eu dixo, hostia, jaja, sí, a verdade é que non hai moito. Ese foi a única vez que me reconoceron, pero por demais, claro, os meus colegas que respeto me van a ter, si levo entrando con eles desde antes de tocar en Derrapas, eso ya Para min ainda sería peor, sabes? Claro, que a que máis lle saltas olas é os teus colegas. Sí. Porque sabes que se lle das un toque na tabla ou calquera cousa, pagas 20 euros e veña. Si non, que lle digan a Oroza que algo lle pasou Vai outro liada día. ali Louro, E O lá? Louro non, foi en Miña. De miño. Non lle lo contamos antes, claro. Bueno, o que fomos de viaxe co coche e tal, e as tablas non nos collían no coche para dormir. Entón fomos nós, e foi outro rapaz que tamén é do club de surf, que se chama Bruno tamén, no seu coche. Era o que estaba con vos, o Que estaba con nós, outro rapaz. Entón o que fixamos foi guardar as tablas de noite para dormir debaixo do coche. Sí. Bueno, pois eu estaba dormindo con Mari no coche e escoito que dando o coche Bruno, eu tiña a miña tabla debaixo do seu coche. Xa. Pois cando abre a porta, está girando o coche, non sei por que razón, e arriba pasoulle por encima da tabla, sabes? E eu, Dios, eu ali engallumo dicindo, non pode ser, tío. É que eu por ese medo, tío, porque me dá moitísimo vértigo meterla debaixo. Unhas veces que fomos dormir a Razo, que eu creo que fui aquel primeiro baño de Samuel, eu dormín ca tabla, tiña un golf. Abrazaba así. Non, pois dormín ca tabla así contra a parede do coche, e eu, claro, non levara colchón, ni mantas, ni nada, tío. Dormir así no maletero do coche, ca tabla ao lado, fatal. Buah. Fatal. Por ese mal rollo de que me pisaran a tabla ou, sabes? A ver, eso foi unha putada. A ver, foi mala suerte. Sí, nos sí, apuntou, sabes? Está claro que Sí. ao E partiu ao o- final é unha tabla, flexou, sí. Sí. Pero bueno, Tamén che digo, esa tabla tiña 10 baños, non tiña máis. xa, bueno. Xa reventei, estrenámosla en Madeira, Sí. fomos de viaxe os dous a Madeira, no segundo baño escapouse moi invento e foi por un espigón ali. Eu tuve que salir eu pola tabla. Non nos pasa, eu non sei se me pasa a mí solo, pero eu cando estreno unha tabla, sempre os primeiros baños tardo en estrenala porque sempre a rebento. Ando con un mal rollo de, bueno, esta tabla, a tabla nova de puta madre, tal. Hostia. Cando estreno tabla, hostia. Eu hasta que non lle dou a primeira hostia parece que non estou seguro de estrenar, sabes? Está sempre como esperando o baño que teña ben por probar. Claro, claro. Hoxe non a probo que... Porque hoxe non hai mar, tal, A miña última tabla é un All Merrick Sí. top, full equip. É o primeiro día que me metí con ela perdiño unha quilla. As quillas costaban 100 pavos e xa dixen, bueno, a partir da hora poido surfear en Sí. esta tabla ben, sabes? xa. Son ruínos que che van pasando. Al final quedaste ca anécdota de, bueno, Si, eu non sei, en plan, de feito, tuve unha das máis recientes que tuve cun compañeiro tamén de Louro, que ademais ele é de Madrid, bueno, el traballa en Madrid, entonces ele ven moi pouco a surfear, cada lle que ven en verán, tal, uns días, era un baño, pero lamentable, un baño que non habría nada, que era todo unha barra, como esta semana, non, peor, en plan, un poquinho menos de mar e máis barra. Collín eu unha dereita, que pechou, e el colleu unha esquerda, que tamén era unha barra, entón el colleu Os dous a colleu mesma. a 10 metros, pero el colleu unha esquerda e eu colleu unha dereita. Eu baixei, vin que el baixaba, e xa dixen, xa nada, baixei da tabla. Claro, caín, co invento da tabla segiu un pouco, el segiu na espuma. Entón reventou unha tabla. Un quillazo, tal, na cola, demais, así pa dentro. Nada, bajoume, de feito, dixeme nada, non ti leva a Chus, e xa falou con Chus para que No, apague, chus tal. con vos ten curro, meu amigo. Claro, sabes? claro. E cheguei a Chus e dixeme, contei a historia e tal, como fora, e dixeme, jaja, está guai porque os dous me contaste esa historia, pero ninguna das historias se parece en nada, tal. Pero sí, esa foi unha delas, e despois o verán pasado tamén flexei o tablón, Joder, macho. caín en riba, na punta, porque eu comprei un tablón. Creo que vin algunha historia tua. Sí. Fóramos a Ferrol. Fóramos a Ferrol buscar un tablón a un tipo que vendía por 130 euros, tío, reventado. Sí, a verdade é que está novo, Buah. non me sei. Pero era, eu ese verán dixen, claro, a raíz do de tocar, dixen, joder, en verán, que teño entre semanas, estou máis libre que en inverno, que a mellor teño as entrevistas, ensaios, gravar, tal. E dixen, un tablón, teño que comprar un tablón. Non tiña moita pasta, de feito, cando comprei ese tablón, tiña no banco, mellor, 300 euros e gastei 100 no tablón. De Surfista verdade, real, sí, aí, sí. Sí, señor. E de feito, claro, ese tablón tiña moitísimos toques e repararomo, bueno, Lucía e todos os meus amigos que cadrou que era marzo o meu cumpleaños e de regalo de cumpleaños regalaronme a reparación do tablón. Entonces, claro, tablón de puta madre e tal, pero ese tablón cada baño que lle daba, ademais era fibra, reventado, tiña, de feito, para reparación, foi super raro, porque tiña como un tapón de quilla
na punta, que lle instalou non o anterior dueño, porque xa tuvera varios, sino o anterior do anterior dueño, para meter unha GoPro. Un tapón de quilla. Un tapón de quilla, tiño metido en riba, na parte de arriba, para utilizalo para colocar a GoPro dentro. Vaya puto animal. Sí, un gañán, tío. Vaya gitaneo. De feito, cadrou guai que Ramón, que un dos nosos compañeiros tal, que traballa tamén reparando tablas e tal con Chus, que tiño dous amigos, ele e Rusi, que estaban reparando tablas con Chus, e el reparou un arroyo, tapou o tapón, e despois con posca fuime facendo, porque era full casa tabla, fuime facendo o logo de Vulcan para tapalo, tal. E a ver, máis así animaladas, tío, de reventar a tabla. Iso xa foi bo. Eso foi. Era un tapón de quilla, na punta dun lomboard. Samu creo que tuvera unha tamén, pero non sei se fora el ou ya fixeran a el, tío. Samu tamén tuvo algún quillazo grande. E Matías, as pedras, e Matías é exagerado. Pero Matías é máis funky de todos, Sendo máis disfrutón é máis funky tamén. O próximo osa, ou senón, temos que vir un fin de os tres a surfear, porque eles vamos ter máis movidas tamén de historias nosas e así, tío. Agora vades ter tempo ou tedes algo pensado para este ano que ven, este ano académico? En principio, pois como acabamos de sacar disco, va a ser ano tranquilo e tal, pero como non nos para de traballar a cabeza, xa estamos preparando cousas, sí. A máquina xa está funcionando. Máquina de buen rollo. Sí, entonces ahora, claro, o momento máis chile agora, porque agora tocamos casi todos os findes, pero entre semana estamos super libres, eso, para surfear e tal. De feito, eles creo que iban a surfear hoxe, que falar, ou hoxe ou antes, vinos falar polo grupo que Matías estaba... eso, joa, que esperamos estar máis chilling hasta o inverno, hasta navidades máis ou menos, eu creo que para pillar bañiños, estar chill. Pois aquí te descansa, Sí, a ver se falo con eles pola tarde e buscamos uns días para vir. Estaría guai. Que logo, algo máis? Por min, pouquiño máis, vémonos á noite, estaremos aí animando a tope. Bueno, un consello que lle cuidades dar á xente que ir a empezar a facer surf, igual... Sí, eu que se anime, se a logística lle permite, aínda que sea, pois como a mí, ir un día e se hai unha escola que probe, porque se probas e te engancha, logo xa faz por continuar. Entón, que sí, que moi diver e presta un montón. Sí, eu creo que é un deporte sanísimo que tanto para a cabeza como para o corpo, porque te axuda a estar na naturaleza, a despejar todos os problemas da semana e tal, hai que leválo de calma, que non sempre é fácil, porque ao final, cando levas toda a semana currando e tes un baño de media hora... Claro. Vas ca ansiedade, teño que coller unha hora, hasta que colles a primeira non estás tranquilo, pero que para empezar, intentar non lastimarse e tal, pero bueno, con sentido común e un pouco de calma, que se disfruta mogollón e mola aprender. Sobre todo con estar, eu creo que con estar no mar xa que xa compensa. Xa compensa o que diste de despejar a cabeza, estás ali, non hai móvil, non hai outro tipo de pensamientos, porque afogas, sabes? Tens que estar ao que tens que estar. Pois pouquinho máis, temos por aí, gracias por vir, chicos. Un detallillo para ti, non temos esas nin XS. Chula. Fuá, moitísimas gracias, chicos. Acabamos de facer fai nada, unha semaniña. Guai, tedelas a venta estas. É unha pregunta. Xa non nos quedan tallas, non? Non nos quedan tallas. O feito de administrar este tipo de cousas. O do merchan é jodido, a nos pasamos o mismo. Non temos nada de ninguna talla, nin... Temos pedidos... Este ano enviamos un pedido a Córdoba. Hostia. Porque Samu escribiu mal o código postal. No, era Culleredo ou algo así, e que fui a Córdoba a camiseta, tío. Así deras, mogollón. Bueno, de olvidarnos, eu tiño 6 paquetes na casa de... Bueno, pedimos disculpas a todo o noso público por a pésima gestión do merchan, pasémola nós directamente. Aí está, non se pode andar a todo, Sí. A cantar, a surfear e a gestionar o merch. Bueno, Moitísimas gracias, chicos. Era